Cultura destinará un total de 30.000 euros a novos traballos arqueolóxicos no castro do Mosteiro de Cálago, en Vilanova de Arousa. O conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, e o alcalde de Vilanova, Gonzalo Durán, asinaron hoxe o convenio de colaboración que permitirá levar a cabo unha excavación e posterior consolidación de estruturas nalgunhas zonas deste xacemento. De tener los trámites terminados a mediados de la semana que viene para, pues, ya en la primera quincena de septiembre, que vamos con retraso, pero las cosas de Palacio a veces van despacio, ponernos ya con la excavación en sí, lo que os informaremos puntualmente, ¿no? Del equipo arqueológico el año pasado encontramos, aparte de restos de cerámica castrexa, restos de cerámica y otro tipo de restos de época romana, ¿no? Que fue del siglo I concretamente, creo recordar ser restos de un ánfora del siglo I, ánfora de transporte marítimo, que quería decir que en Cálago, o sea, en la primitiva Vilanova de Arousa, había comercio marítimo en el siglo I después de Cristo. Importante, ahora a ver qué tipo de edificaciones había allí y a ver qué sorpresas nos depara este año la excavación. Y repito, a Consellería asumirá o custe dos traballos, mentres que o Concello encargarase de elaborar e presentar o proxecto arqueolóxico concreto que deberá contar coa aprobación da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Román Rodríguez explicou que a intervención ten como obxectivo a posta en valor do patrimonio ao tempo que contribúe ao seu coñecemento e difusión. E a verdade é que este castro ten un valor, é unha simboloxía especial, no sentido de que está moi metido no que son a estructura urbana pois desta vila, deste pobo, do conxunto da ría, e iso lle dá un valor, ademais dun valor cultural indudable, lle dá tamén un valor didáctico, un valor educativo aos chavales moi importante, porque se poden coñecer in situ pois a súa historia ou a súa tradición. Nunha achega anterior, a Xunta subvencionou con 16.500 euros outras actuacións de sondaxes arqueolóxicas e prospección xeofísica que permitiron a exploración do subsolo, que aportaron información relevante para a planificación das novas intervencións arqueolóxicas que se van a cometer agora no abeiro deste convenio.